Ola a todos e a todas. Neste vídeo imos aprender a nomenclatura e a formulación dos compostos do carbono. Hai centos de miles de compostos que teñen este elemento. Polo que bautizalos, é dicir, poñerlle nombre a todos estes centos de miles de compostos, pode parecer imposible. Pero por fortuna, os científicos teñen solucións para case todo. E polo menos neste caso, souberon buscarse a vida e estableceron unhas cantas normas grazas ás cales podemos nomear dunha forma relativamente sinxela a toda esta enorme cantidade de sustancias. Gustaríache aprender un pouco como fixeron estes científicos, como conseguiron sair adiante? Pois acompáñame! O primeiro que tes que saber é que o átomo de carbono é un átomo moi especial porque se enlaza con outro átomo, este carbono con outro átomo, este carbono a su vez con outro, e temos así unha impresionante variedade de compostos, tanto lineais como ramificados, e entón, para nomear isto, os científicos decidiron utilizar unha serie de prefixos que permitisen un pouco axudarnos a ordenar e a nomear todos estes compostos. Como podes observar, cada prefixo destes pois ten un nome un pouco especial e iso permítenos, che digo, saber cantos carbonos ten o composto. Entonces, claro, se temos metes é que ten un átomo de carbono, dai ben metano, non? Se ten 2 sería etano, se ten 3 propano, butano, todos eles compostos moi coñecidos, e dai tamén salen outros compostos como butanol, etanol, é dicir, nós estes prefixos imos utilizalos para saber que tipo de composto, cantos átomos de carbono imos ter, e máis que tipo de composto imos a ter, porque a eses prefijos o único que imos engadirlle é unhas terminacións especiais, que van a ser nun caso ano, eno, ino, ol, al, según sean aldeidos, alcois, hidrocarburos que poden ser alcanos, alquenos, alquinos, etc. Entón, todo isto, cos prefixos e coas terminacións especiais, permítenos darlle nome a todos e a cada un destes miles e miles e miles de compostos de carbono. Como acabo de dicir, a estes prefixos temos que engadirlle uns sufixos. Eses sufixos tamén son importantísimos e tamén imos ter que memorizalos porque van determinar o tipo de composto que temos. No caso concreto dos alcanos, que son hidrocarburos os máis sinxelos posible, aí a terminación é ano, de aí que teñamos metano, etano, propano, butano, etc. Pero se, por exemplo, temos un alcohol, a terminación é ol. En consecuencia, teremos metanol, etanol, propanol, butanol, etc. Se é un aldeido, pois habrá metanal, etanal, propanal, butanal, porque os aldeidos acaban en al. Se é un ácido, acaba en oico. Entón, esas terminacións son vitais, imos ter que tamén memorizalas, vale? Moi importante. Como podes ver nesta diapositiva, esta é unha pequena lista dos sufixos que vas ter que aprender de memoria, vale? Entón, bueno, xa os menciono varias veces, xa digo, entón, trátase de unir o prefixo en función do número de átomos de carbono, vale? Met, et, todo iso, prop, coas terminacións que tes aí. Se tes un alcohol de 3 átomos de carbono, será propanol, o alcohol acaba en ol. Se tes un ácido de 5 átomos de carbono, pues será ácido pentanoico, porque os ácidos acaban en oico. Entón, desa maneira, sabendo cantos carbonos ten ese composto, e sabendo se é un alcohol, se é un aldeido, ou a sustancia que sea, pois dese modo xa podemos saber formular o composto que nos pidan, o cal é unha gran ventaxa, vale? A todo iso hai que sumarlle o feito de que o carbono sempre vai ter 4 enlaces, sempre vai estar compartindo, bueno, electróns, pero eso, sempre 4. Iso quere dicir que o carbono sempre vai ter pois o que é 3 tipos de enlace, que van ser o enlace sinxelo, o enlace doble e o enlace triple. Cada unha desas rayiñas que tiñes aí dibuixadas, con enlace doble, triple, etc., máis o sencillo, claro, simplemente é que cada raya está unida o que é a un átomo, que pode ser hidróxeno, pode ser de oxíxeno, pode ser de outro carbono, de nitróxeno, etc. Vale? Entón, iso fai que, según este unido a diferentes compostos, iso marca o feito de que sea
pois un alcohol, un aldehido, unha acetona, etc. Vale? É o que se chama en química un grupo funcional. Entón, con todo iso, cos enlaces, cos prefixos do carbono, cos sufixos, sabendo que está unido, pois desa maneira podemos formular absolutamente todos os compostos orgánicos, é dicir, todos os compostos do carbono. Si, pois, a modo de conclusión, pois, podemos dicir que o que tes que aprenderte moi ben de memoria, o que tes que comprender ademais, vale, memorizar e comprender, sobre todo os prefixos que nos van marcar o número de átomos de carbono que vai ter o composto, os sufixos que son os que nos van a marcar que tipo de composto temos, vale, un alcano, un alqueno, etc. Vale? E tamén moi importantísimo saberse que o carbono sempre vai ter 4 enlaces, é dicir, sempre vai estar rodeado de 4 rayas, para entendernos, vale? Eses enlaces poden ser sinxelos, é dicir, unha rayiña, enlace doble, que son 2, enlace triple, que son 3. Entón, en función de a que átomos este unidos, vale? Un carbono pode unir outro carbono formando cadeas inmensamente longas, pero a parte diso tamén se poden ter oxíxenos, a nitróxenos, etc. E iso determina o grupo funcional, é dicir, o tipo de composto que temos, e iso tamén vai marcar as súas propiedades, vale? Non ten as propiedades un alcohol que un aldehido, por exemplo. Iso vai vir determinado polos compostos, polos átomos aos que está unidos, vale? Entón, con isto, pois damos por finalizado este vídeo, espero que che gustase, e calquer cousa que non comprendades, pois xa sabedes que en clase, pois ímolas ver máis ao fondo, e trátase de que miredes ben todo isto que vos acabo de explicar. Veña, un saudiño. Chao.